Os grupos da oposición solicitaron este pleno extraordinario para que a corporación se pronunciase sobre a idoneidade e legitimidade de Telmo Martín para seguir ostentando o bastón de mando de Sanxenxo. A petición chegou tras a sentenza contraria a Constru 4, a empresa da que o alcalde posuía un 33%, que confirma que houbo sobrecustos nunhas vivendas de protección oficial construídas no vigués barrio de Navia. A votación resultou favorable pro rexedor popular despois de que Salxa confirmase onte que o bipartito se ia amosar unido. Falta menos de un ano para as eleccións, como ben dicían por aí. Serán os veciños os que poñan a cada quen no seu sitio. Dende o BNG apuntan que unha vez que a xustiza se pronunciou, Telmo Martín debería asumir responsabilidades e dimitir. Os nacionalistas entenden que as funcións públicas e privadas do rexedor están difusas. Ten un interruptor, pero cando pulsa, para desconectar da función privada á función pública é moi complicado, ¿verdad? Dedicándose ao sector inmobiliario, dedicándose a todo isto, era realmente complicado apagar e encender o interruptor para non colisionar coa propia lei. A edil non adscrita Vanessa Rodríguez tirou de sentenzas para evidenciar os sobreprezos dos pisos de Navia, unha fraude, segundo a concelleira, da que 66 familias son vítimas. Se vostede se comporta así na súa vida privada, como podemos confiar en vos na vida pública? Un dos momentos de maior tensión viviuse na intervención do PSDG. A concelleira socialista asegurou que Martín fora citado a declarar no 2008 polos pisos de Navia, algo que, segundo o rexedor, é falso. Telmo Martín fue citado a declarar el 6 de marzo de 2008 por el juzgado que instruía el caso de pago de sobreprecios por viviendas protegidas construidas por Constru 4 en el polígono de Navia, Vigo, con la documentación que yo manejo. Y Le ruego, perdón un segundo, le ruego que retire eso porque es mentira y si no lo retira no meter la querella. Es falso. Entonces yo le advierto, le digo que yo no fui llamado a declarar nunca, por lo tanto yo se lo advierto para que le quede claro. Si usted mantiene esa posición, yo me voy a querellar contra usted porque es falso. Para Telmo Martín, a intención da oposición hoxe era ter o seu día de gloria. Apuntou ademais que a súa conciencia está tranquila, algo que suscitou a reacción do público. Hai moitas cousas importantes na vida dunha persona, pero unha das máis importantes, porque iso vai contigo para a tumba despois, é a conciencia. E, por tanto, Na bancada do público, ademais de veciños de Sanxenxo, varios afectados polos pisos de Navia. Aínda que a sesión se puido celebrar con normalidade, os apupos e berros dos presentes obrigaron a parar as intervencións do rexedor en varias ocasións.